Ola, rapazas e rapaces, son o Colexio Vilaverde. Estou situado nun lugar moi próximo. Vivo nunha zona con moito verde, á beira dunha estrada colorada de vermello. Son un colexio alegre e garuleiro, cunha chea de mascotas especiais e agarimosas. Todas elas chegan de Mascotilandia a comezo de curso para aprender co alumnado e acompañalo. E nas vacacións marchan ao seu país fantástico para viaxar polo mundo. Dende hai moitos anos, as nenas, os nenos e o profesorado celebran o final de curso dentro de min. É a miña festa. Tampouco pensedes que é a única, pero sí unha importante. En realidade, é unha festa de benvida ás vacacións, ao tempo de calor, ao verán. Nada raro, nada extraño. Non hai confeti, nin adornos, nin papéis de cores, nin lambetadas. Vale, lambetadas sí, pero non moitas. Unha ou dúas, vale, bastantes, pero só ese día. Neste final de curso pasa de todo, moitas emocións contidas, moito que festexar. Vou contarvos algúns segredos que veño observando neste tempo que teño de vida. O alumnado de sexto, o alumnado máis veterano do colexio, presume polos corredores de que despois de 9 anos aquí dentro marchan cara ao instituto e que volverán, ameazan, cando haxa chocolatada. O alumnado pequeniño está feliz porque deixará de ser pequeno e subirá ao cole de maiores. E entrarán nenas novas e nenos novos con menos experiencia. Vaya, novatas e novatos. Imaginades como celebra o alumnado de sexto de infantil? Xusto, saen pola porta dicindo: o vindeiro ano non teremos mandilón. E quinto, por fin van ser as e os maiores. Que poderío, canta fachenda. Segundo, miran de esguello as escaleiras polas que subirán ao curso seguinte, porque iso de subir de andar é fantástico. Primeiro, pasa a ser o amo da planta de abaixo. Genial. Din, teremos máis camiño ao tobaño. Estupendo, maravilloso. Así o paseo durará máis. Cuarto, non ve o momento de ter o seu portátil tipo executivo, ese que leva o alumnado maior, ese que van ter para cada quen, non como agora, que había que compartilo. Terceiro, séntese feliz, porque no curso seguinte vai pasar ao reservado, un espazo ao que non vai ninguén, polo que non pasa ninguén, só será o seu espazo, un sitio resgardadiño. Pensades que me esquecera? Pois non, o alumnado de quinto de infantil por fin vai poder ir ata o fondo do corredor sen que ninguén lle rife por estar fora da súa zona. O caso é que neste curso todo o mundo pensaba que nada cambiaría. Eu tamén, mais cambiou. E como? De súpeto, algo minúsculo que nin sequera todo o mundo está de acordo en se un ser vivo ou non, se lle gusta calor ou non, se veu da China ou non, se procede dun animal ou non, se vai polo aire ou non, se vai desaparecer ou non, algo que nin podemos ver, algo insignificante, algo minúsculo, nimio. Resulta que quen de acabar coa miña festa? Podedes crelo? Eu ainda non dou creto. O caso é que iso tan mínimo atrévese a levar coroa e campar por aí como se fose o dono de todo. Pero non imos deixar que mande, nin que se saia coa súa. Claro que non, por suposto que non.
Imos paralo entre todas e todas, e cando xa non estea, faremos unha chea de festas, de benvida, de despedida, de aniversario, de entroido, de Nadal, de magosto, de todo que nos pete. Pero agora, imos amolar a ese da coroa. Como sei que lle gusta aparecer por onde hai moita xente e que o pasades dunhas persoas a outras, este ano non imos facer unha festa presencial. Que vos parece? Vai ser virtual. Xa veredes como non se atreve a pasear pola rede. Que quere moita xente xunta? Pois non a vai ter. Así terá que estar quedo, porque ninguén o levará a ningures. Non lle vai tocar viaxar. Se de min depende, ficará quedo e illado. E mentres tanto, no canto de facer a festa dentro de min, no colexo, farémola con a axuda do ordenador. Que vos parece? Podemos despedirnos no faladoiro, nos blogs, nas videochamadas, no teléfono, podemos mandar mensaxes por correo electrónico, por chat. Cando o coronavirus estea totalmente derrotado e desapareza, imos ter festa rachada. Así que estarei agardándovos con ansia en setembro. Quedarei abraiado do que medrastes e mirarei dende as fiestras como xogades no patio. Coidádevos, descansade moito e recargade forzas para comezar con ledicia e ganas. Eu, mentres tanto, limparei e desinfectarei, observarei o horto, vixiarei dende o alto e agardarei a que quedo rodeado de paxariños, bolboretas, xoaniñas, abellas, vermes, caracois e verei aos cervos da finca do lado pacer alegremente. Aburiño, bo verán a todas e a todos!